Bueno, onte tuve en comisión de queixas e senteime aquí. Ben, moi bo día. Falta tamén Evaristo. Tampouco vai vir hoxe. Vale, que non, vale. Pois moi bo día. Con estas dúas ausencias xustificadas, Iago que está fora por unha cuestión relacionada con Cidades Patrimonio, Evaristo ben do Partido Popular tamén que non pode asistir á sesión de hoxe, imos dar inicio infelizmente guardando un minuto de silencio polo feminicidio de Baiona. Imos a continuación pasar ao desenvolvemento da orde do día. O primeiro punto é a aprobación da conta xeral do ano 2023. Ten a palabra o señor César cando queira. Bon día a todos e a todas. Obrigado, presidenta. Ben ao pleno esta conta xeral, que é un documento eminentemente técnico. Entón vou comezar polo balance que fai parte destas contas do Concello de Santiago. Nel podese comprobar como todas as masas patrimoniais do activo experimentan importantes crecementos a respecto do ano anterior, a pesar de referirse a un orzamento prorrogado e non aprobado por este goberno. Desta maneira, o activo non corrente do que farían parte aos bens e os dereitos de cobranza de longo prazo aumenta en 6,4 millóns, en canto que o activo corrente, os bens e os dereitos de cobranza de curto prazo de menos dun ano acrescenta en 9,5, o que supón un incremento patrimonial total de case 16 millóns de euros. En paralelo, o patrimonio líquido acrecenta en máis de 10 millóns de euros, froito do resultado do exercicio, que pasa dunha cifra en 2022 de unha perda de casi de 4,3 millóns de euros a un resultado positivo en 2023 de casi 3 millóns de euros. Si vamos ao que sería o pasivo, as débedas que ten o Concello a longo prazo, o que sería o pasivo non corrente, redúcese en 1,5 millóns, aumentando o corrente en 7,3 millóns de euros. En que, en calquera caso, os dereitos a curto prazo superan en máis de 24,46 millóns as obrigas a curto prazo, aumentando desta maneira o fondo de manobra a respecto do ano anterior en máis de 2,2 millóns de euros. Se analizamos a conta de resultados, tamén se poden observar melloras significativas a respecto do ano anterior,
a pesar de, como xa foi salientado, de tratarse dun orzamento prorrogado. Así, o resultado de xestión ordinaria pasa de unha perda de 2,5 millóns de euros en 2022 a un resultado positivo de 2,4 millóns, revertendo desta maneira o resultado negativo en positivo. Da mesma maneira, o resultado das operacións non financeiras vai dunha perda de 2,4 millóns de euros en 2022 a un resultado positivo de máis de 2,5 millóns de euros en 2023. E o mesmo acontece co resultado das operacións financeiras, que pasa dunha perda de case 2 millóns de euros a un superávit de 424.851,77 euros, atinxindo desta maneira o resultado positivo de case 3 millóns de euros de que se falou cando balance. Se pasamos a rever os dados do resultado económico patrimonial, pódese constatar como os grandes programas de gasto experimentaron aumentos significativos. Estes datos son fruto dunha mellora na xestión municipal que se traduciu nun orzamento idéntico ao do ano anterior en incrementos de prestacións de determinados servizos, como poden ser servizos á cidadanía de carácter social, como son vivenda, os servizos municipais, básicos de limpeza e alumeado, o fomento do emprego, a saúde pública, a educación e o deporte. Noutra orde de prioridades tamén aumentaron as partidas destinadas ao turismo e ao desenvolvemento empresarial, así como ao mantemento e a reparación dos camiños veciñais. Maiores cuantías tamén foron destinadas á seguranza e á orde pública ou protección civil, acrecentando igualmente o xestionado para a ordenación do tráfico e do estacionamento. Pasando á xestión interna do Concello, as partidas dedicadas á sociedade da información e a atención á cidadanía aumentan a respecto de 2022, incluindo programas que tentan mellorar o acceso aos servizos municipais da cidadanía. Desta maneira, solicitamos o voto afirmativo para a aprobación desta conta xeral. Moito obrigado. Obrigada. Ten agora a palabra polo Partido Socialista a señora Abal, cando queira. Bueno, moitas gracias, alcaldesa. Bueno, bo día a todas e a todos. En relación con este punto, primeiro da orde do día, temos que recordar que estamos a incumprir, ou que o Goberno está a incumprir o prazo establecido na normativa de facendas locais e na normativa do Consello de Contas para a remisión de contas a estes órganos fiscalizadores. A data límite para a remisión destas contas xerais é o 15 de outubro, ou foi o 15 de outubro, estamos a 22 de novembro e aínda se está elevando a consideración do Pleno. Xa foron tarde na data na celebración da preceptiva Comisión Informativa de Facenda que se celebrou o pasado 17 de outubro, pero tamén foron tarde no envío ao Boletín Oficial da provincia do anuncio da conta xeral para a súa exposición pública, que saiu publicado o 24 de outubro. É dicir, a Comisión Informativa celebrouse o 17 de outubro e tardaron vostedes en enviar esta conta xeral á Comisión a publicación do Boletín Oficial da provincia para a súa exposición pública durante o prazo de 15 días hábiles. Rogámoslle que no sucesivo corrixan esta forma de proceder porque estas cuestións, o traballo que nos se ve é moi importante e o seu descoido trae consecuencias negativas para o Concello. Recordemos que o estar ao día no cumprimento da remisión da conta xeral é un requisito preceptivo na solicitude de subvencións, como, por exemplo, na solicitude de subvencións financiadas con fondos europeos. Entrando no fondo da cuestión, en primeiro lugar, hai cuestións que deben ser abordadas, moi importantes para a formación fiel da conta xeral e que lle recoñezo que non fomos capaces ou non puidemos abordar durante o pasado mandato. Os que aquí estábades durante o pasado mandato, pois sabedes que non é porque estiveramos cos brazos cruzados, senón todo o contrario, estábamos inmersos noutras reformas estruturais, entre elas a destacar a implantación da administración electrónica coa cal arrancamos en plena pandemia o 20 de outubro do ano 2020. Pero, como lles digo, quedaron cuestións pendentes de abordar e que, sen dúbida, están vinculadas á información, á xestión da información municipal e dos datos e a contabilidade analítica. É imprescindible que neste mandato implanten a contabilidade analítica con obxectivos medibles en relación cos programas do gasto e con indicadores para a súa medición.
xa que será sen dúbida o que nos permitirá ter información máis exacta e de maior calidade de cara á toma de decisións e permitirá ao Concello ter máis información e de maior calidade para a elaboración das memorias que se existen na conta xeral, nomeadamente a memoria xustificativa do custe e de rendemento de servicios públicos e memoria demostrativa do grado de cumprimento dos obxectivos programados. A implantación desta contabilidade analítica debe abordarse pensando na integración do resto das entidades municipais, Auditorio, Tusa, Incolsa e Fundación Refuxio de Animais. Pero tamén é imprescindible que durante este mandato elaboren un único inventario municipal actualizado de bens mobles e inmobles do Concello e completen o inventario dos bens que integran o patrimonio municipal do solo, nos que de forma detallada e suficiente se clasifiquen os bens e dereitos que o compoñen coa correspondente valoración destas. Eran dous importantes retos que tiñamos previsto abordar e que lles pedimos que o fagan durante este mandato. Por outra banda, centrándonos noutra orde de cousas, pois seguimos esperando a que nos respondan as preguntas que formulamos na Comisión Informativa de Facenda. Seguimos esperando que nos pasen o desglose dos ingresos que motivaron o incremento importante tanto no imposto, no ICIO, no imposto de construcións, e tamén un importante incremento que se produciu nos dereitos recoñecidos netos derivados de ingresos da ocupación do solo e tamén o incremento, como acabo de dicir antes, de licencias urbanísticas. Tamén seguimos esperando que nos digan que pasou cos ingresos procedentes do consorcio para o financiamento dos fogos do Apóstol, que está en negativo na liquidación da conta xeral do ano 2023. Vostedes teñen hoxe en día unha maquinaria máis reforzada da que había hai 4 anos. Créannos que nos alegramos por iso. Somos conscientes, quíteme da seguinte intervención, alcaldesa, somos conscientes de que quedan moitas melloras por implantar e tamén somos conscientes de que iso non é cuestión de unha legislatura. Pero rogámoslles que se centren na xestión, no traballo que non se ve, porque a curto prazo é verdade que este traballo que non se ve luce moi pouco, pero a medio e largo prazo é imprescindible é necesario para mellorar o funcionamento do Concello e, en última instancia, mellorar a prestación dos servicios públicos, que é a razón pola que todos nós estamos sentados nesta corporación municipal. Nada máis. Grazas. Son só 10 segundos de máis os que utilizou. Polo Partido Popular, señora Ferreiro, cando queira. Bo día a todas e a todos. Como é habitual neste Concello, a presentación da conta xeral tampouco se libra dos incumprimentos normativos. Temos unha recua deles. Presentación extemporánea da conta xeral, incorporación dunha memoria xustificativa do custo e rendemento dos servicios públicos con información moi limitada, non se incorpora a memoria demostrativa do grao en que se cumpren os obxectivos programados con indicación dos previstos e acadados co seu custo, botas en fallo o informe do interventor sobre a conta xeral, así como un informe de xestión como se fai noutros concellos, non se atende ao requirimento do Tribunal de Contas que dende o ano 2019 ven exixindo informes de auditorías públicas das contas das entidades dependentes ou adscritas ao Concello. Tamén é salientable a ausencia dun inventario de bens actualizado, o que quere dicir que o Concello non ten identificado o seu patrimonio e, por último, o incumprimento en canto ao emprego da conta 413 que non se reflite coa periodicidade trimestral preceptuada. Parece que seguimos igual que noutros tempos, cando era o actual goberno que reclamaba pola falla de coordinación que imperaba neste Concello para poder cumprir cos textos legais. Para un bo entendedor, poucas palabras son suficientes. Centramos no análise da conta do Concello, chámonos a atención no balance de situación no pasivo, que a pesar de reducirse as débedas con entidades de crédito e outras débedas a curto prazo, produces un importante crecemento da conta de acreedores e contas a pagar de 11 millóns de euros, pasando de 28,3 millóns a 39,3 millóns. Estas débedas reducen o aumento nas contas do patrimonio neto. Parece que as contas para pagar incrementase coa demora no pago das facturas de acreedores, polo que tendo en conta isto, a situación mesmo pudese ser peor que no ano anterior, reducíndose así a solvencia do Concello. Neste punto destacan os 35 millóns de euros que saen de tesourería e pasan a outros activos líquidos equivalentes. Estamos a falar dunha cantidade moi importante do efectivo, da metade en concreto que se destina a inversión en entidades bancarias. Para toda a administración pública debería ser prioritario invertir na cidadade, o achegamento
o cidadán, a capacidade de innovación en bens e servicios, o pagamento a acreedores e non ter bloqueado esa suma de crédito para xerar intereses. Descoñecemos as características destes depósitos, tipos de intereses, prazos. Acumulan crédito que logo non son capaces de executar, como pasa co capítulo 6 de inversión reais. En canto aos fluxos de efectivo, observas un incremento de 3,5 millóns de euros en gastos de persoal, outro tanto en outros gastos, máis de 800.000 na partida de xestión de recursos recadados por conta de outros entes, cando antes era unha partida de apenas 1.500 euros. Un incremento de 1 millón de euros en outros pagos, un incremento de casi 2,2 millóns na compra de investimentos reais. Son todas estas cuestións que carecen dunha información documentada de como se acadan estes importes. E continuamos para seguir falando, como ano pasado, da deficiente execución orzamentaria, do uso abusivo dos contratos menores e do retraso no pagamento das facturas, recorrente nesta conta xeral. En canto ao estado de ingresos, destacar que se producen importantes desviacións nos capítulos 7, 8 e 9, o que implica que se fixeron unhas previsións moi optimistas e que se gastou por encima do previsto. O indicador de orzamento de ingresos foi dun 0,56 inferior ao 0,65 do ano pasado, o que pon de manifesto esta mala previsión da que falábamos antes. En canto ao estado de gastos, igual que o ano anterior, destaca a escasa execución en gastos de capital, un 20,11% en inversión reais e un 5,5% en gastos de capital. Neste sentido, tamén temos que ter presente que concederon un total de 6,5 millóns de fondos EDUSI que non se executaron, así como transferencias da Diputación Provincial por importe de 4,5 millóns, do que só se executou alrededor de 880.000 euros. Tamén, ao igual que na conta do ano 2022, chama a atención que na partida de transferencias a familias e institucións sin ánimo de lucro haxa un remanente sen executar de 9,3 millóns e que só foran capaces de executar 50.000 euros. En fin, é evidente que hai un baixo nivel de execución do gasto que logo xera un excesivo volume de remanente a incorporar de un exercicio a outro. E se nos referimos as áreas de gasto, destacar a porcentaxe de execución nos servicios públicos dun 55,79%, destacando unha execución do cero en vivenda, en vías públicas un 27,18%, en abastecemento de agua potable un 27,05%. Na área de produccións de bens preferentes un 59%, en actuacións de carácter económico destacar o dedica a porcentaxe de execución en promoción turística de un 52,73%, en infraestructuras un 46,42%. En a área de órganos de goberno destacar que se gastou por encima do orzamentado no que se refire a protocolo. A que se debe este incremento de gasto? E xa, por favor, descónteme despois. En materia de contratación, no ano 2023 realizáronse contratos de adxudicación directa por un importe total de 21.485.583 euros con 23 céntimos, fronte aos 8,3 millóns do ano 2022, é dicir, case se triplican. Nestes días que tanto estamos aindo falar dos contratos menores, o Concello de Santiago, gobernado polo BNG Compostela Aberta no ano 2023, acadou un gasto en contratos de adxudicación directa de 13.132.969,41 euros, máis que no ano 2022. Isto supón que o 40,37% da contratación no Concello se realiza mediante esta tipoloxía de contrato. De acordo cos datos que contamos, 8,7 millóns se corresponden con contratos menores que acadaron a fase AD e están publicados no portal de transparencia. Logo 5,6 que se corresponden con expedientes de REC. E logo alrededor de 7 millóns que non están xustificados documentalmente, así que previsiblemente se corresponden con contratos en precario, como o contrato do transporte colectivo urbano de viaxeiros que segue sen licitarse, ou contratos que acadaron a fase AD, ADO ou ADOK de acordo ca memoria. Un ano máis repetimos que sería convinte que se publicasen tamén os contratos que acaden esta fase ADO ou ADOK e non só as da fase AD para ter toda a información real. E relacionado cos contratos, outro dato que persiste é o retraso no pagamento das facturas. No ano 2023 o período medio de pago a proveedores é de 64,84 días, fronte aos 57,55 do ano 2022. E no ano 2024 xa sabemos como será, aínda peor, facendo danos a autónomos e a empresas. Recordemos unha vez máis que o baixo nivel de execución do orzamento ten esta consecuencia que xera remanentes de tesorería e logo se utilizan os expedientes de REC para facer fronte aos pagamentos de gastos indebidos de exercicio anteriores, en vez de utilizarse para outros fins que beneficien a cidadanía, o que distorsiona o período medio de pagamento a proveedores. Neste sentido, vamos a recordar, en canto ao REC, o anterior interventor se refería
referiu nos seus informes a que este Concello tramitaba como práctica habitual o procedemento do REC e que era unha das causas do incumprimento sistemático da normativa de morosidade, polo que recomendaba aos responsables da xestión municipal adoitar medidas necesarias de tipo procedimental, organizativo e de medios para reverter a tendencia creciente nos últimos 2 anos de incumprimento permanente crónico da normativa reguladora da morosidade do sector público. Está claro que este Concello ten un grave problema de xestión con consecuencias negativas na economía local. Segue a cometer os mesmos erros co ano anterior, máis adxudicacións directas, incremento do período medio de pago a provedores, remanentes de tesorería altísimos, baixa execución orzamentaria e contratos en precario. Nada máis, grazas. Quedanlle 40 segundos para a seguinte intervención. Imos coa réplica. Señor César, espere a que poña o tempo cando queira. Obrigado de novo. Bon, escoitando algunha intervención, máis que estar aprobando a conta xeral de 2023, parece que xa están tentando fiscalizar a xestión de 2024. Dito isto, decir que somos conscientes das deficiencias que existen neste Concello. Para nada podemos considerar que estamos de brazos cruzados, porque son moitas as medidas que se tomaron durante os 6 meses de 2023 e durante os meses que levamos deste ano transcorridos, non? Pasa que partíamos dunha situación moi complexa, con moitas deficiencias, pois é evidente que o Concello non funcionaba como un reloxo suízo, e virar todo isto pois vai supor o esforzo que nos está levando e tamén o tempo necesario, non? Estamos tomando medidas no que ten que ver coas ferramentas, a implantación da administración electrónica, pois é evidente que se implantou durante o mandato anterior, pero de maneira tamén non completa, non? Non completa, como estamos vendo nestes momentos, pois a imposibilidade de integración das aplicacións, lo que sería a xestión ordinaria do Concello coas aplicacións económicas. De aí tamén que existan deficiencias no que ten que ver con todo o que é a contabilidade de custos, o inventario do Concello. Tamén estamos traballando para implantar novas ferramentas para poder realizar este tipo de operacións. Comentar tamén, por exemplo, que a cuestión de que haxa fondos en tesourería por ese importe, somos conscientes de que se debe tamén a unha execución baixa e, lóxicamente, é unha cuestión que tamén estamos moi preocupados por ela. O que estamos facendo é tratar de xestionar esa liquidez da mellor forma posible, de que xeren xuros para o Concello e que non estean, digamos, inmovilizados nunha conta corrente para que isto non aconteza, non? Canto que falaba a señora Ferreiro dos contratos menores, non sei de onde quitou o dato, pero os contratos menores en cuantía pouco aumentan a respecto de 2022. De 8,4 pasamos a 8,7 millóns. Polo tanto, o aumento dos contratos menores en cuantía non é significativo, non con respecto ao ano anterior, non? Entón, comentar que nestes momentos xa levamos avanzado bastante no que sería a mellora na xestión. Vou a dar un dato: no mes de outubro o período medio de pago baixa aos 65 días, a débeda do Concello baixa a 9,5 millóns. Grazas. Rematou o tempo, señora Abal, cando queira. Sí, nada, moi brevemente. Alegrámonos dende o Grupo Socialista de que melloren os indicadores do período medio de pago e agardamos que eso siga así no sucesivo. Solo un pequeno matiz con respecto ao traballo que non se ve. O certo é que non vemos que afloren. Vostedes, con cargo a remanente líquido de tesorería, fixeron durante este verán un crédito extraordinario precisamente para incorporar, para comprar esa aplicación que falta, ese módulo de contabilidade
que falta pois, para pechar de algún modo o círculo da administración electrónica e nada sabemos da súa licitación. E un pequeniño detalle que tamén queremos decir dende o Grupo Socialista, e, ollo, non é unha crítica, porque estamos convencidos que a administración, a ferramenta de administración electrónica que se implantou no Concello é unha ferramenta moi boa, as cousas como son, non é unha crítica. Pero o certo é que nós, cando chegamos, encontramos xa ese contrato adxudicado. O contrato estaba adxudicado e o módulo de contabilidade non formaba parte dese conxunto. Sempre pensamos e sempre sostuvimos que tiña que estar tamén, prioritariamente tiña que estar o módulo de contabilidade, pero non era así. Entonces, pois bueno, nos encontramos con esa situación e con esa situación asumimos o reto e implantamos e arrancamos a administración electrónica o 20 de outubro do ano 2020 en plena pandemia, que non é un dato sen importancia. En calquera caso, dicimos, é unha boa ferramenta, esperemos que chegue a bo fin esa implantación do módulo que falta de contabilidade e lles permita implantar a contabilidade analítica, que sen dúbida pois, é moi importante para o que é a imaxe fiel da contabilidade do Concello. Despois, só queríamos facer un par de precisións máis en canto ao cumprimento dos prazos. Nós tiñamos dificultades no cumprimento de algúns prazos, pero na conta xeral precisamente non. A conta xeral foi remitida sempre, bueno, excepto no momento da pandemia, por as razóns que todos sabemos, que incluso se ampliou o prazo, pero foi remitida sempre en tempo e forma o Consello de Contas e o Tribunal de Contas. E despois tamén sobre un pequeno matiz, a raíz tamén un pouco do que dice, do que anunciou do que hoxe tamén dixo a concelleira do Partido Popular, e se dixo en reiteradas ocasións sobre a execución dos fondos EDUSI. A ver, dende logo que todos partimos da base de que os fondos EDUSI hai que executalos o 100%. É dicir, iso é un obxectivo que debe ter unha administración, pero o certo é que se presentaron certificacións de pago por un importe do 72,43% dos fondos EDUSI, que non está mal. Insisto, ten que executarse o 100%, pero non é un mal indicador, e o Concello de Santiago ten o mellor indicador entre o conxunto dos concellos, e a execución realizouse esencialmente durante o mandato do Partido Socialista, o anterior mandato. Nada máis. Anunciamos o noso voto a favor da Consellería. Grazas, señora Abal. Non ten 40 segundos, señora Ferreiro, o que comece cando queira. Moi ben, en conclusión, abusan de contratos a dedo, tardan máis que nunca en pagar a proveedores, non son capaces de gastar o que orzamentan e invirten máis en entidades bancarias que na cidade. Moito que mellorar. Grazas. Pois moitas grazas, señora Ferreiro. Eu simplemente quería comentar dúas cuestións, non? A primeira é que somos moi conscientes desde este goberno que hai eivas na xestión, aquí sinaláronse algunhas. É certo que son eivas que veñen de problemas estruturais complexos desde hai tempo, xa non só dos últimos 4 anos nin 8, senón de atrás. Hai moitísimo tempo que os informes de intervención sinalan algunhas das cuestións de maneira reiterada na conta xeral sobre, por exemplo, o tema do inventario, pero tamén é sabido, nos o fomos dicindo, tamén quero comentalo aquí, que nos fomos tomando algunhas decisións para ir resolvendo, igual que se tomaron no goberno anterior e no anterior, algunhas, e non se dan chegado a todas. Algunhas delas, a cuestión do inventario era algo, xa digo, que nos informes de intervención de maneira reiterada, nós o que fixemos foi unha reforma estrutural para que patrimonio dependa da Secretaría, entendelo como unha concepción global e intentar impulsar desde aí un tema que, como saben, que non é fácil, porque, insisto, é estrutural, non ven nin siquiera dos últimos 4 anos, senón que é algo que ven de bastante atrás. Tamén tomamos decisións a respecto, como di, de ter continuidade do que son as ferramentas informáticas para acabar de completar todo o que é o proceso. Iso é algo necesario que vai facilitar, desde logo vai axudar en moito a axilidade, e tomamos decisións tamén sobre esa creación de unidades especializadas que se van encargar da xestión, do seguimento, do pagamento das facturas. É algo absolutamente imprescindible. O caso que todas as cuestións levan o seu tempo, estou segura de que pouco a pouco nisto, como noutras cuestións, iremos vendo, exactamente igual que na reducción do período medio de pagamento, pero hai moitas outras cuestións que, como digo, son problemas complexos, estruturais, os que hai que abordar con humildade, pero con todo o esforzo e con toda a atención. Aí seguiremos traballando para que se poida facer. Cando queira, señor secretario. Aprobación da conta xeral do ano 2023. Votos a favor,
Grupos municipais, BNG, Compostela Verde Socialista, votos en contra, non hai, abstencións, Grupo Municipal do Partido Popular, apróbase. Pasamos daquela ao segundo punto da orde do día, que é a aprobación do expediente de suplemento de crédito 2024 suple 08 para facer fronte ao incremento do canon de Sogama polo tratamento dos residuos sólidos urbanos por importe de 901.884 euros con 89 céntimos, financiado con remanentes líquidos de tesourería. Cando queira o señor César, ten a palabra. Obrigado, Presidenta. Traemos a este pleno para a súa aprobación unha proposta de modificación orzamentaria consistente nun suplemento de crédito identificado con número 2024 suple 08 para completar a consignación inicialmente prevista para atender a facturación polo tratamento dos residuos sólidos urbanos. A necesidade de suplementar o crédito coa cantidade de 901.884,89 euros é a consecuencia de dúas resolucións da Consellería de Medio Ambiente, Cambio Climático da Xunta, ambas de 22 de xullo de 2024, polas que se fixeron públicos os prezos que a Sociedade Galega de Medio Ambiente, Sogama, pasou a aplicar aos residuos domésticos e a fracción orgánica. Neste exercicio 2024, o importe da fracción resto pasou de 68,05 a 88,05 euros máis de IVA por tonelada, e a fracción orgánica de 48,30 a 49,85 euros máis IVA por tonelada. É dicir, unha subida de 20 euros en cada tonelada de resto e de 1,55 polos biorresiduos que se recollen separadamente. Unha vez facturadas xa as cantidades que corresponden aos meses de xaneiro a setembro, consta no expediente o cálculo estimativo do que suporán os restantes meses do exercicio, que ascenden a 916.331,88 euros, tomando como base a produción de residuos do ano anterior. Dedúcese disto a necesidade de crédito suplementario na aplicación de referencia e propónse como fonte para o financialo o remanente líquido de tesourería para gastos xerais do exercicio 2023. Este pleno xa se pronunciou no seu día en contra desta suba e da que tamén se anunciou de cara a 2025 que conxuntamente suporá un incremento en torno a 60% a respecto do que os concellos pagábamos en 2023, e que, alén disto, reduce a bonificación que incentivaba a separación de materia orgánica. Explicouse nesa altura, e non sobra lembralo agora, que a veciñanza, de maneira directa ou indirecta, vai sufrir as consecuencias económicas dunha política de residuos da Xunta de Galicia totalmente contraria á normativa europea, que prima a incenarización e o vertido fronte á compostaxe e a outras medidas ambientais máis sostibles e que sitúa o noso país moi lonxe do obxectivo de 50% de reciclaxe. Para rematar, en resumo, propoñemos a este pleno incrementar a cuantía da aplicación para o canon de Sogama na cantidade de 1.884,89 euros, que sumada aos importes xa facturados pasaría a 2.237.427,48 euros e o saldo disponible de 14.446,99 euros suporá que este Concello dedique no exercicio 2024 un total de 3.153.759,76 euros para este concepto. Solicitamos o voto favorable e responsable a todos os grupos. Obrigada polo Partido Socialista, señora Val, cando queira. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, nada, como dixo o concelleiro de Facenda, existe un desfase entre a cantidade orzamentada na aplicación orzamentaria para facer fronte ao canon de Sogama, tendo en conta os gastos previstos derivados esencialmente do incremento do canon por tonelada, tanto da fracción orgánica como da fracción resto. O incremento, bueno, xa o dixo o concelleiro, o incremento da
da facción orgánica pasa de 48,30 euros a 49,85 euros por tonelada para o ano 2024 e a de fracción resto de 66 euros por tonelada a 88,05 euros para o ano 2024, porque no ano 2025 pois prodúcense maiores incrementos. Simplemente, dentro do Grupo Socialista queremos destacar tres cuestións básicas, porque realmente a xestión dos residuos pois é unha competencia que afecta a todas as administracións públicas, empezando pola estatal, continuando pola autonómica e acabando pola local, ou se quere a inversa. En primeiro lugar, todas as administracións públicas, como acabamos de dicir, comenzando pola local, temos que mellorar a xestión dos residuos municipais e a administración tamén, ese é o caso tamén do Concello de Santiago. Durante o pasado mandato, certo é que fixemos un importante impulso nesa materia coa implantación de medidas de recollida selectiva de residuos para acadar pois un concello máis sostible. En este sentido, pois o actual goberno debe continuar nesta liña, desenvolvendo as liñas do contrato de xestión de residuos urbanos que deixamos adxudicado durante o anterior mandato e reducir deste xeito pois a fracción resto dos residuos municipais e, en última instancia, que o que nos interesa, pois reducir o importe do canon que temos que pagar a Sogama. En segundo lugar, tamén decimos que isto é unha responsabilidade da Administración Autonómica e é imprescindible que a Administración Autonómica aposte por un novo modelo de xestión de residuos. A ninguén dos que estamos aquí se nos escapa que o incremento deste canon pois ven motivado por unha directiva europea do ano 2018 que modifica a directiva europea do ano 2008 e que, como sabemos, grava e penaliza os sistemas de xestión de residuos mediante vertedoiro e a incineración, que é o sistema de xestión de residuos da actual Sociedade Galega de Medio Ambiente. Neste sentido, a Administración Autonómica debe dar pasos no sentido de reverter este sistema de xestión pois para evitar, de algún modo, estas penalizacións que insistimos, non veñen do Goberno de España, sino que veñen dunha directiva europea do ano 2018 que modifica a directiva europea de residuos do ano 2008 de acordo coa máxima de quen contamina ou quen xestiona mal os residuos, pois debe de pagar máis. E neste sentido, pois tamén é importante que a Administración Autonómica introduzca maiores bonificacións no imposto que provoca o incremento da subida do canon de Sogama, porque tampouco se nos escapa a todos os que estamos aquí que se trata de un imposto autonómico. Trátase do imposto sobre o depósito de residuos en vertedeiros, a incineración e a coincineración de residuos que foi cedido á Comunidade Autónoma de Galicia mediante a Lei 36/2022 do 27 de decembro, polo que está en mans da Administración Autonómica introducir bonificacións, por un lado, pois para paliar de algún modo os prexuicios que este incremento provoca nas facendas municipais e que a ninguén se nos escapa e que todos os concellos pois viñeron anunciando e denunciando, pero sobre todo tamén para introducir incentivos que incentiven os concellos a xestionar mellor os residuos, sin olvidarnos, dende logo, e nunca sin olvidarnos que é unha obriga tamén dos concellos xestionar mellor os residuos. Polo demais, e, bueno, tendo en conta que as necesidades están claramente detalladas e tendo en conta tamén o recurso financeiro que financia este modificativo de crédito e que non queda alternativa, pois o Grupo Socialista pois votará a favor deste modificativo de crédito. Grazas, señora Abal, polo Partido Socialista, señor Villa, cando queira. Perdón, polo Partido Popular. Perdón. Polo Partido Popular, señor Villa, cando queira. Suplemento de crédito para facer fronte ao canon de Sogama é un dos puntos deste pleno e, sorpresivamente, pois non tivemos a mesma repercusión que houve en agosto por parte de Bloque Nacionalista e Partido Socialista, que saíron en tromba daquelas en pleno verán coas mans na cabeza. E saben por qué? Pois porque o ridículo xa o fixeron daquelas. E sí, fixeron o ridículo, porque lembro da alcaldesa dicindo que espera unha reacción dos concellos e FEGAM para combater a decisión da Xunta. A decisión da Xunta, recalco. Faleose, señora San Martín, coa mesma enerxía que daquelas, e repita comigo que espera o agradecemento da FEGAMP e os concellos para agradecer á Xunta que vai
aforrar o 60% dos abrazo que que vostedes mesmos se meteron desde o goberno central, porque eu lembrolles que apoian o goberno do señor Sánchez en Madrid, e foi quen aprobou a lei de residuos que trouxo este novo abrazo, e polo tanto, por iso agora temos que aprobar este remanente de crédito. Ese deberá ser o cántico, repito, de BNG e de PSOE, porque ao final aquí pasou de sempre. O señor Sánchez, desde Madrid, creou este imposto de vertidos con esa lei de forma unilateral, cando dende sempre a Xunta de Galicia opúxose a esa lei de residuos, e agora, pois, chegamos ao Concello e vostedes o que fan é botarlle a culpa á Xunta de Galiza cando non ten esa competencia. Ao final, pois o Partido Popular novamente o que ten que vir co orzamento da Xunta de Galicia a aforrar aos concellos, neste caso Santiago, ese 60% da subida que ven de Madrid. Esa é a realidade. Eu sei que non o van a agradecer, por suposto, é superior ás súas forzas, dicir que gracias ao Partido Popular de Galicia, que goberna a Xunta, este concello vais a aforrar €500.000 nesa suba que ten Sogama por culpa da aprobación da lei de residuos. Pero bueno, como estamos falando de residuos, xa que vostedes pasan o día buscando culpables de todo, permítame tamén que lles diga, estamos agora mesmo falando do prezo do canon que temos que pagar a Sogama, pero tamén poden vostedes atribuirse algo que sí que é 100% da súa competencia, que é a situación desta cidade. Todos pagamos a taxa de lixo, e ainda por riba o Concello paga 10 millóns de euros ao ano á empresa concesionaria por ese contrato de lixo, e voulles dicir o que está pasando, porque parece que non se enteran, que esta cidade pois está máis sucia que nunca, máis sucia que antes de renovar este contrato, que debería de, pois, mellorar considerablemente, ou iso era a pretensión que tiña a limpeza na nosa cidade. Deberíamos ter máis servizos, máis puntos de recollida, máis facilidades, e temos todo o contrario, o peor servicio que nunca, o precio máis caro que nunca, e sen facilidades, e incluso con zonas da nosa cidade que quedaron sen recollida de lixo. E, por suposto, e xa para concluir, as rúas da cidade, casco histórico, ensanche, barrios, miren un pouco ao chan cando camiñen, as aceras están negras, cheas de suciedade, canto tempo hai que non se limpan, meses e meses. Polo tanto, concluo dicindo que menos botar balóns fora, miren polo seu, e tamén, de vez en cando en vez, agradezan que, neste caso, o Partido Popular e a Xunta de Galicia van a forrar, repito, €500.000 a este Concello nesa bonificación ao canon de Sogama por culpa desa lei do Goberno Central. Grazas, señor Villa. Tempo para a réplica para o señor César, cando queira. Obrigado, presidenta. Ben, señor Villa, non sei de onde quito os datos do contrato do lixo, pero creo que os ten errados. Revisios. Canto o tema da bonificación ou subvención da Xunta, sabe cantos vai supor o incremento do recibo do lixo como consecuencia da subida de Sogama? Pois 2/3 dese recibo. Eso é o que bonifica a Xunta. Eso é o que acaba bonificando a Xunta, non? Poden intentar desviar a atención ao Goberno Central, mas o deseño da política de residuos que se aplica en Galiza pois non cumpre cos obxectivos de separación e, polo tanto, ademais dos efectos medioambientais nefastos que produce, xera tamén un maior custo, como estamos vendo, para toda a cidadanía. Independente da vía pola que se financie, en aplicación dese principio xeral de que quen contamina paga. O modelo de vertido e incineración está penalizado. Só queda un camiño no que este goberno está comprometido e que reclama do goberno do PP na Xunta de Galiza e de toda a sociedade. Reduzamos os residuos, separemos correctamente e aumentemos a porcentaxe de restos que se compostan e se reciclan. E non estamos comprometidos de palabra, xa o estamos a facer con iniciativas concretas para separar tamén en orixe, introducir experiencias de composteiros como que acabamos de instalar no Centro Integrado de FP Compostela, en Lamas de Abade, en colaboración con Adega. Queremos e exiximos camiñar todas as administracións neste mesmo obxectivo. Mentras tanto, temos que cumprir coas nosas obrigacións. Moito obrigado.
Ten a palabra agora a señora Val, cando queira. Sí, gracias, alcaldesa. Bueno, simplemente por reiterar e contestarlle con todo o respeto ao concelleiro do Partido Popular e con todo o cariño, non é un imposto que inventara Pedro Sánchez. De verdad, é que xa está ben. É dicir, a ver, e non digo que a responsabilidade única e exclusiva sea da Xunta de Galicia, porque, como ben dixemos ao principio da intervención, a xestión dos residuos é unha corresponsabilidade de todas as administracións públicas. Pero o certo é que ese imposto, esa tasa, foi aprobada en Europa nunha directiva do ano 2018 cuxo prazo de transposición finalizou no ano 2022, coincidindo precisamente coa aprobación da Lei de Residuos. E, ademais, trátase dun imposto cedido á Comunidade Autónoma de Galicia, porque a Comunidade Autónoma de Galicia o cedeu. E que ten que recaudar, porque realmente así o establece a normativa europea. Non podemos coller e decir que non recaudamos, porque a normativa europea o exixe. É dicir, a normativa europea penaliza ese modelo de xestión de residuos. Entonces, que temos que facer? Pois temos que ser corresponsables todos. A Administración Autonómica ten que avanzar de cara a un novo modelo de xestión de residuos que abandone a incineración, que abandone o vertedoiro e vaya a un modelo de reciclaxe de xestión de residuos, e tamén a Administración local ten que mellorar a recollida en orixe da xestión de residuos. Temos que reducir as toneladas que van á fracción resto, porque realmente é o que nos está costando en Sogama, as cousas como son. Ten porque é o que Sogama está penalizando e porque ven penalizado de algún modo da Unión Europea. Entonces, neste sentido, pois, bueno, non é un imposto que creara Pedro Sánchez, as cousas como son. En segundo lugar, é necesario, é un imposto que está cedido á Comunidade Autónoma de Galicia e que a Comunidade Autónoma de Galicia lle cobra a Sogama e nós lle temos que pagar a Sogama. Entonces, está na man, non vamos a dicir agora que a Comunidade Autónoma condone ese imposto porque non o pode facer, pero sí pode introducir máis beneficios fiscales asociados á mellora da xestión de residuos, que, por certo, o que hai no Concello de Santiago de Compostela e o que espero que se introduza na nova ordenanza de xestión de residuos sólidos urbanos no Concello de Santiago de Compostela. Bonificacións que melloren e que contribúan a acadar esos obxectivos, que son obxectivos ambiciosos, que están na Lei de Residuos, pero que, insistimos, non é un invento do goberno do Pedro Sánchez, sino que é unha transposición dunha directiva europea. O que non podemos facer é votar en Europa unha cousa e despois chegar aquí a España e votar outra, porque temos que ser corresponsables. Nada máis, anunciamos o noso voto a favor. Grazas, señora Val. Señor Villa, cando queira. Non é un imposto de Pedro Sánchez, é un imposto que ven recollido na lei que aprobou Pedro Sánchez no Congreso dos Deputados xunto a outros socios seus de goberno, e por eso están aí. Esa é a realidade. E 18 países de 27 da Unión Europea, que sí que ven dunha normativa europea, por suposto, non meteron ese imposto nas súas correspondentes leis e, polo tanto, non están gravando desta forma tan sangrante as comunidades autónomas como é neste caso. Polo tanto, verdades a medias. Señor César, 42 euros de subida, 25 os asume a Xunta, 17 o Concello. Se non pagaría vostede 42. Está bonificado o 60% dese incremento para este ano 24. Esa é a realidade. E xa por último, se non lles gusta o modelo, pois eu creo que ninguén lles obriga a estar en Sogama. Se queren ir a Nostián, que paga máis, pois vayan a Nostián. E se queren pasar a Serra do Barbanza, que paga bastante máis, poden tamén ir a Serra do Barbanza. É dicir, son os modelos, e se non lles gusta ningún dos modelos, porque parece que ningún lles gusta, pois xa saben, poden poñer en marcha o son mismo. Ben, remata o debate. Eu tamén quería facer unha breve consideración sobre esta cuestión, non? A primeira é que o certo é que isto ia pasar xa se sabía desde había anos. Os colectivos ecoloxistas, agrupacións políticas, diferentes persoas levan dicindo desde hai anos que temos que mudar a política de residuos. Sobre esa política de residuos é certo que hai moitas responsabilidades partilladas das administracións locais, da administración estatal, das normativas europeas, pero tamén da administración galega. Entón, fuxir diso e da implantación dun modelo que evidentemente foi
foi un modelo que non seguía o que eran as directrices europeas. Iso é algo que se viña sabendo desde hai moitísimo tempo. Daquela, claro, decir agora, pretender agora, claro que está ben que mellor se aforre unha parte, que claro, por suposto, ninguén vai negar iso, pero a pregunta que habería que facerse é canto aforraríamos se realmente a política ambiental seguida pola Xunta de Galicia non estivese fundamentada no vertido e na incineración e se realmente se apostase por outro modelo de reducción, de separación, de compostaxe. O que habería que preguntarse é por que non se mudou esa política ambiental, esa política de residuos desde hai tanto tempo. Eso sería o que habería justamente que ter en conta, eso sería o que habería que formular. Entón, ao final, aquí hai un fracaso. É un fracaso que podemos decir, e que creo que tampouco pasa nada por decir, hai un fracaso de moitas administracións, pero é un fracaso onde a Xunta de Galicia o que non pode facer é mirar de lado, poñerse de perfil e decir que únicamente ese fracaso ven dun lado e ven dunha parte. Hai un fracaso por ao final acabar apostando por un modelo contaminante e por un modelo que non podemos seguir con el. Estamos en tempos en que todo o mundo temos de fronte cuestións como a emerxencia climática, como cuestións de que pasa coa recollida de residuos, son temas absolutamente estruturais que levan moitísimo tempo debaténdose. Entón, ás veces, vou parar e tamén recoñecer un pouco o que moitísimos colectivos, moitas organizacións do ámbito ecoloxista levan dicindo desde hai moito tempo que ia acontecer. E iso é o que de repente temos en riba da mesa. Imos a proceder á votación cando queira, señor secretario. Aprobación de expediente de suplemento de crédito 2024 suple 08 para facer fronte ao incremento do canon de Sogama polo tratamento dos residuos sólidos urbanos por importe de 901.884 euros e 89 céntimos financiado con remanente líquido de tesouraría para gastos xerais do ano 2023. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. Apróbase. Pasamos ao punto terceiro da orde do día e a aprobación de expediente de suplemento de crédito 2024 suple 09 de importe total de 1.817.735 euros con 4 céntimos para atender necesidades de crédito urxentes en actuacións financiadas con fondos Next Generation financiado con baixas por anulación. Ten a palabra o señor César cando queira. Obrigado novamente. Inclúe este punto a aprobación do expediente 2024 suple 091 que ten por obxecto suplementar crédito neste exercicio por importe total de 1.110.135,06 euros en 3 proxectos de gasto correspondentes a obras que contan para a súa execución co financiamento de fondos Next Generation. Rehabilitación do pabillón de Vite, do complexo deportivo de Santa Isabel e as obras de rehabilitación do Pazo de Raxoi. De xeito que se complete o importe total das achegas municipais necesarias para cumprir os obxectivos e cos prazos previstos nas actuacións subvencionadas, resolvendo necesidades non orzadas inicialmente. Este expediente de mudanza de crédito financiarase con baixas por anulación nunha serie de proxectos de gastos incluídos en aplicacións correspondentes aos departamentos de Obras e Deportes. Igualmente, se propón aprobar o expediente 2024 suple 092 que ten por obxecto suplementar crédito neste exercicio por importe de 717.599,98 euros no proxecto de gasto da plataforma logística, que conta tamén con financiamento de fondos Next Generation. O crédito suplementario ten a finalidade de afrontar o gasto de urbanización exterior non incluída no orzamento inicial do predio onde se sitúa a plataforma logística e finalizar a actuación subvencionada dentro do prazo establecido pola subvención concedida. Este modificativo de crédito financiarase coa baixa por anulación de proxectos incluídos en aplicacións orzamentarias dos departamentos de Tráfico, Urbanismo, Servizos, Parques e Xardíns, Mocidade, Deportes, Medio Rural e Réxime Interior. Por este motivo, aguardamos o voto a favor para a aprobación deste expediente. Moito obrigado.
Obrigada polo Grupo Socialista. Señora Val, sí. Cando queira. Moitas gracias, alcaldesa. Bueno, queremos chamar a atención sobre dúas cuestións deste expediente. En primeiro lugar, sobre as formas nas que se tramitou este expediente e, por outro lado, tamén sobre o fondo que, sen dúbida, pois o máis importante. En canto ás formas, aí lles trasladamos, tanto na Comisión Informativa de Facenda como en privado, o noso malestar sobre como xestionaron este modificativo de crédito. Sen o máis mínimo diálogo coa oposición, sen a máis mínima transparencia, oposición que é imprescindible para que estes modificativos que elevan vostedes a consideración do Pleno saian adelante. Porque sí, a necesidade de crédito dos proxectos derivan de cuestións técnicas, de actualizacións de precios, de incorporacións de melloras sobre os proxectos inicialmente non previstas. Vamos, o que ven sendo o día a día nunha administración benvidos á xestión pública. Pero insistimos, lle segue estar a faltar a transparencia, lle está a faltar moito o diálogo. Porque sí, a necesidade de crédito dos proxectos derivan de cuestións técnicas, bueno, disculpade, do que ven sendo o día a día dunha administración. Pero a decisión dos recursos que se empregan para financiar este modificativo de crédito pois non son cuestións técnicas, é unha cuestión política. E semella que se esqueceron de que están vostedes en minoría. Se esquecen que a oposición do Concello de Santiago de Compostela é imprescindible para todo o que o goberno da señora San Martín queira levar adiante, queira que saia adiante. Pero realmente creemos que non é así, que non se esqueceron, que o que pretenden vostedes con este modificativo de crédito é pasar a pelota á oposición da súa mala xestión nos fondos europeos, presionala para que aprobe o modificativo, sexan as consecuencias de que estes proxectos non poidan sair adiante. Tramitan este modificativo de crédito de case 2 millóns de euros mediante un procedimento de urxencia na Comisión Informativa, sen diálogo previo coa oposición e pretenden que saia adiante, sen o máis mínimo análise. Eu creo que este goberno, sinceramente e honestamente, o que pensa é, o que di é titira pa diante, que o Partido Socialista, que o Grupo Municipal Socialista, vai nos a dicir que sí, porque non nos pode dicir que non. Entrando no fondo do expediente, insistimos, non discutimos as necesidades de crédito, pero sí discutimos as formas, e estas formas tamén afectan ao fondo do expediente. Preguntámonos, e así tamén lle preguntamos ao Goberno Municipal, por que non inclúen estas novas necesidades de crédito no orzamento do ano 2025, que, por certo, ian vostedes a presentar antes de que finalizara o ano. Din vostedes, ou argumentan vostedes, que é para que os proxectos non estén parados, pero o certo é que a obra de Vite está en execución e a semana pasada coñecimos a orde de inicio, a Traxa, a orde de inicio das obras da plataforma de mercadorías, da plataforma logística. Pero o máis importante, e sen dúbida é o máis importante de todo este debate, por que dan de baixa créditos nos proxectos de gastos que financian investimentos en instalacións deportivas, en obras de seguridade en vías da cidade, en repavimentación de vías públicas, en obras de melloras nos centros socioculturales do rural, sen falar coa oposición. Nós tamén representamos as demandas da cidadanía de Santiago de Compostela. Non o esquezan. E non me digan que empregan estes proxectos de gasto porque os departamentos municipais din que non precisan os créditos que se dan de baixa para executar accións este ano. Porque todos os que estamos aquí sentados sabemos que, dada a tipoloxía de fondos que financian estes créditos que non se executen este ano, non impiden que se incorporen no mes de xaneiro para continuar abordando as numerosas necesidades que existen en instalacións deportivas, en vías urbanas, en centros socioculturales do rural, na mellora da seguridade dos muros da nosa cidade. En definitiva, señora San Martín, vostedes retiran o financiamento para investimentos en instalacións deportivas, en obras de seguridade dos muros da cidade, en obras de repavimentación de vías urbanas, en obras de mellora de centros socioculturales, que son competencias propias do Concello de Santiago de Compostela, tendo en conta que é necesario acometer mellora nestes ámbitos de actuación.
sen máis, señora San Martín, o que lles pedimos é que negocien, é que non se esquezan que o seu goberno ten que facer unha profunda reflexión sobre como están a abordar cuestións vitais e cuestións que traen a este pleno. Os seus concelleiros e as súas concelleiras deberían de traballar para esta cidade con maior humildade, con maior diálogo e con maior transparencia, porque só así se poderán conseguir as cousas. Nada máis. Grazas. Descontarei 20 segundos despois da segunda intervención. Polo Partido Popular, señor de la Fuente, cando queira. Bos días a todos. Bueno, non é novo que o goberno non dialogue coa oposición, non o fixo nunca. A oposición somos nós, e con nós nunca fala. O que si é novedoso é que non fale con vostedes, co Grupo Socialista, segundo o voceiro do Grupo Socialista, os socios preferentes do actual goberno. Eso sí que é novedoso. O señor César non quixo entrar no detalle de cales son as partidas, as baixas no orzamento, donde meten a man para sacar cartos para estas novas necesidades, pero eu si vou a facelo. Beirarrúas na avenida Cruceiro da Coruña, aparcadoiro entre a Castela, obras de reparación en muros en Fontiñas, Alameda, Cortiña de Monte e outros, reacondicionamento da contorna de Xoán 23, melloras en instalacións deportivas municipais, investimentos en instalacións deportivas municipais, humanización de rúas no núcleo urbano, investimentos na nave Centro Xove de Creación Cultural, melloras de novo en instalacións deportivas, non está repetido, son máis cartos de instalacións deportivas, investimento en centros socioculturais do rural, mobiliario de parques e xardíns, reposición de contenedores soterrados, achega para adaptación de pistas de atletismo. Estos son só algúns dos exemplos das baixas que se producen do presuposto para dedicalo a estas necesidades que xurden como consecuencia da deficiente xestión, o acaban de recoñecer, do goberno municipal. A deficiencia máis destacada do deporte en Santiago son as instalacións, abril de 2024. O Concello de Santiago non pode asumir en solitario a inversión necesaria no Vero Boquete, xuño de 2024. A política de fichajes dos clubes ten que ser coherente co espacio que teñen, novembro de 2024. Estas manifestacións non son miñas, corresponden ao goberno local e son só unha pequena mostra, pero reflicten perfectamente a xestión do deporte na cidade. O goberno local sabe perfectamente cal é o estado das instalacións e infraestructuras deportivas, cales son as carencias que están freando o crecemento e desenvolvemento do deporte na cidade e dificultando que os nosos deportistas compitan en condicións de igualdade cos seus rivales deportivos. E o BNG botalle o culpa aos propios clubes. Lles bota a culpa por pretender ter máis nenos e mozos dos que as paupérrimas e insuficientes instalacións da cidade lles poden permitir. E en lugar de traballar para conseguir máis instalacións deportivas que o deporte ganou a pulso e merece, dille aos clubes que neguen aos pais que queren que os seus fillos fagan deporte a posibilidade de facelo. E a pesar desta lamentable situación, a pesar de non ter un proxecto claro e ambicioso para o deporte, ou igual é precisamente por eso, nos traen a pleno, supoño que coa pretensión de que sexa aprobada, non será desde logo co voto favorable do Partido Popular, unha moción orzamentaria para detraer, para desviar, para sacarlle ao deporte de Compostela máis de 350.000 euros para dedicalos a algo que nada ten que ver co deporte, para as obras de renovación e limpeza e adaptación do Pazo Raxoi e para a plataforma logística, da que, por certo, nada sabemos. Nada saben os grupos municipais, nada saben os comerciantes afectados, nada saben os repartidores, nada saben as empresas de reparto. Pensamos a pensar que moito nos tememos que en realidad tampouco nada saiban vostedes do que teñen previsto facer ali. O desvío de fondos do deporte non é novo, xa o fixeron hai un ano. A primeira xestión relevante do recentemente constituído goberno do BNG no eido deportivo foi desviar 100.000 euros orzamentados para o deporte para gastalo en promoción cultural e propaganda. Foi, desde logo, un mal augurio que hoxe temos que confirmar.
é un auténtico insulto para o deporte de Santiago. Nos traen ao pleno unha modificación do orzamento que permite visualizar perfectamente a capacidade de xestión deste goberno. Non é o goberno da minoría, é o goberno da minoría absoluta. Avisamos hai un ano que a demora na licitación na execución das obras do pabellón de Vite e as piscinas de Santa Isabel poderían poñer en perigo os fondos Next Generation. Nos acusaron de alarmistas, como tantas outras veces sobre outras cuestións, e como nestas o tempo acabou por darnos, lamentablemente, a razón. Estiveron en peligro, están en peligro. Anunciaron nada máis chegar ao goberno que en xaneiro deste 2024, estarían en marcha as obras do pabellón de Vite e comenzaron en xuño, con 6 meses de retraso, porque se esqueceron, Desconto, peor, non entendo da segunda. se non queda máis remedio, sí, ou ignoraban que a execución das obras precisan dirección facultativa. Con estas credenciais gobernan a cidade. Estamos acabando 2024 e as obras están a rematar e os equipos de hockey xogando nun recinto con goteiras e por momentos sin iluminación. No pleno de febreiro do ano 23, no mandato pasado, naquel entón a concelleira da oposición, señora Goretti San Martín, hoxe alcaldesa, presentou unha proposición para que o Concello realizara unha planificación exhaustiva para cortar os tempos de execución do proxecto de reforma do complexo deportivo de Santa Isabel. Hai casi 2 anos. Para o BNG era primordial acurtar tempos de execución das obras de Santa Isabel. Hoxe, 2 anos despois, logo de 16 meses desde que a promotora desta iniciativa, e por vontade do PSOE a alcaldesa, as obras das piscinas de Santa Isabel non é que non estén rematadas, que nin siquiera están en execución, están aínda sin licitar. É distinto facer oposición que gobernar, verdad? Eso parece evidente. No diagnóstico dos problemas que presenta o deporte na cidade, creo que estamos todos de acordo. Faltan pabellóns para baloncesto, hóquei, voleibol, balonmán, gimnasia rítmica, patinaxe, faltan campos de fútbol para rugby, faltan piscinas para waterpolo, para natación, para triatlón. Non temos pistas de atletismo nun estado mínimamente decente e desvían 26.000 euros de orzamentos para pistas de atletismo para a plataforma logística, falta mobiliario, elementos básicos e instalacións deportivas exteriores, cuantifican en 10 millóns de euros os fondos necesarios para facer as obras necesarias no Vero Boquete e vostedes anuncian como un mérito dedicar apenas 400.000 euros dos orzamentos municipales, casi os mismos que detraen hoxe aquí, para dedicalos a obras no Pazo de Raxoi. E con esta credencial van pedir a colaboración de outras administracións. E como resposta a todas estas necesidades, o BNG non só non tivo a ben incluir nos orzamentos deste ano os fondos necesarios para o deporte, sino que ahora desvía casi 350.000 euros para fins que nada teñen que ver co deporte. A xuízo do goberno tamén as necesidades dos centros socioculturais deben estar cubertas, porque collen máis de 100.000 euros orzamentados para investimentos nos centros socioculturales do rural e os desvían para obras na plataforma logística. Non hai nada que cambiar, non hai nada que mellorar, non hai nada que investir nos centros socioculturais do rural. Coñecen vostedes o rural? Visitan vostedes o rural? Remato o tempo das dúas quendas, señor de la Fuente. Un segundito, nada máis, xa o remato. Recordábamos no pasado pleno as palabras que empregaba a alcaldesa para exculparse da deficiente xestión que xa non é posible esconder. Eso de que as cousas estaban no Concello peor do que ela pensaba. E tiña razón, efectivamente, a señora alcaldesa tiña razón. As cousas están no Concello peor do que vostede pensa, pero están peor do que vostede pensa hoxe. Ten que rematar, sí. Señor de la Fuente, que outra xente parou no momento, ten que parar. Como non se visualiza o tempo de Xa sei, pero pode miralo aquí, ten 3 minutos 36 segundos consumidos. Non, o que quería dicir é que me costa traballo facer unha planificación. Pero que xa rematou o tempo, sinto moito. Por estas razóns, decía, non vamos a apoiar esta modificación de crédito. Tempo para réplica para o señor César, cando queira. Señor César, se está contando o tempo. Obrigado, nada. Claro,
o señor de la Fuente utilizou todo o tempo e máis do que dispuña, e aínda así, eu aínda que esquecín falar dos proxectos, el esqueciu falar de algunhas cantidades de que se dan de baixa, porque igual son pouco considerables. Ben, dito isto... Despois de dedicar bastante máis tempo, por favor, agora non interrompa, Sigue, señor César. Bon, se queren amordazar ao goberno poden, é o que lle falta. Ben, dito isto, con respecto ao comentado polo Partido Socialista, temos que recoñecer que sí, cometemos o erro de non ter negociado previamente, o que pasa que a urxencia deste expediente foi tan grande que imposibilitou este tipo de actuacións, igual que a dificultade para elaborar o mesmo. En todo caso, non é por falta de modestia deste concelleiro nin deste goberno, non? Vale, o difícil que resulta prescindir dos proxectos que se comentan nos expedientes que fan parte deste modificativo de crédito, porque as necesidades son moitas, este goberno ten claras cales son as prioridades e coherentemente pois pula por elas, non? Entendemos que é prioritario mellorar o estado do equipamento dos equipamentos deportivos tan importantes como Vite e Santa Isabel. Entendemos que é prioritario a rehabilitación do edificio en que nos atopamos para facelo accesible e visitável, entre outros obxectivos como o patrimonio histórico que é. Entendemos que é prioritario completar unha infraestructura chamada a mellorar o funcionamento da cidade histórica e as opcións que o desenvolvemento económico da nosa contorna, como é a plataforma logística. Mais por riba de todo, entendemos que é prioritario non deixar caer proxectos que esta Administración aprobou, implicando outras a través das axudas Next Generation, por moito que no seu momento fosen impulsados por outros gobernos, co perigo engadido de xerar un burato nas contas municipais e que todos e todas nos corresponden pagar. Somos un goberno responsável e defendemos os compromisos que esta institución adquiriu para mellorar os equipamentos e dotarmonos de novas infraestructuras. Agardamos con todas as reticencias que queiran o mesmo compromiso por parte do resto de grupos que fan parte desta corporación. Moito obrigado. Obrigada, señor César. Señora Abal. Vale, perdón, señor Muiños, cando queira. Sí. Bo día a todas e todos. Creo que non fai falla pois retirar as palabras da miña compañeira Marta Abal, pero cremos que en calidade de voceiro debo subrayar algunhas cuestións. Saben vostedes o que significa o termo de corresponsabilidade? No caso deste Concello e desta Corporación Municipal en concreto, o certo é que nós, as persoas integrantes deste Grupo Municipal Socialista, somos corresponsables do que pasa aquí. Sobre todo porque outro grupo de oposición abandonou calquera vontade de chegar a acordos e adotou o non por sistema. Por eso, señor San Martín, non implica ni moito menos que nós teñamos que adotar o sí por sistema. Efectivamente, sen nós non lle dan as contas. Efectivamente, nós somos corresponsables do que aquí acontece, pero non se equivoque. A outra parte da responsabilidade teñen a vostedes. Saben de sobra que nós estamos sempre abertos a chegar a todo tipo de acordos. Ordenanzas, orzamentos, ordenanza de usos asimilados, ordenanza de circulación, remanentes, outras modificacións de crédito, un longo etcétera, pois o demostra, non? Pero isto, o que exixe, pois é diálogo e vontade de chegar a acordos. E desta vez, vostedes non tiveron, pois, esa vontade. Aínda que, como xa me ten confesado vostedes, lle dera esa instrucción aos seus concelleiros e non lle fixeron caso. Quixeron impoñer ese novo reparto de fondos e retirar crédito só daqueles proxectos que viñan do pasado mandato, é dicir, quitar crédito dos nosos proxectos para poñero noutros, e todo coa excusa que non lle dá tempo a executar. Dígolle dúas cousas. Primeiro, lembrarlle que era vostede mesma a que impartía doutrina cando estaba na oposición da necesidade de mellorar o grau de execución. E segundo, se non executaron esas partidas é porque decidiron priorizar outras. Xa nos explicará cales, pero dende logo vostede e o seu goberno desatenderon pois estas cuestións.
Por certo, hai outros proxectos que non van ter tempo tampouco pois executar, sin embargo, aí non se toca nada, xa nos dirá pois o porqué. E non se equivoquen a hora de buscar culpables. A abstención deste grupo é a súa responsabilidade por non dialogar e por non querer chegar a un acordo. A veces a soberbia, señora alcaldesa, está a xogar malas pasadas. Conte con nós, pero non só para sentir e para otorgar, senón para dialogar e acordar. Iso é a democracia. E diso vai a corresponsabilidade. Tamén, pois, o respeto á corporación municipal, que sabe polo que yo digo. E tamén me gustaría, pois, contestar neste último momento, pois, ao señor César, que a negociación, señor César, non é algo complementario, é realmente, pois, prioritario, non? Grazas. Grazas, señor Muiños. Eu quixera intervir neste punto para pedir responsabilidade para sacar adiante un expediente con 4 proxectos que, insisto, non é só que xulguemos moi importantes e onde hai proxectos deportivos, claro, porque cando o señor de la Fuente falou, resulta que parece que se esqueceu de que hai unha achega municipal para completar o desenvolvemento da obra Rehabilitación Integral do Pabellón Polideportivo de Vite e a achega municipal para completar o desenvolvemento da obra Rehabilitación Integral do Complexo Deportivo de Santa Isabel. Nomeou o resto, pero non estes. E son proxectos, por favor, non me interrompa, son proxectos tamén que veñen do goberno anterior, que impulsou o goberno anterior, por tanto non son proxectos nosos. Aquí non hai detracción de uns para outros, senón simplemente hai unha serie de proxectos que teñen uns prazos que hai que cumprir e hai unha achega municipal que hai que facer. Primeiro porque en algúns casos non se incorporara algún tema como a urbanización exterior e que non estaba incorporado ao proxecto inicial. Xa era así que había un déficit xa inicialmente no proxecto. Outros, é certo, por cuestións de prezos, por cuestións de mudanzas. Por tanto, son proxectos, insisto, que son vos para o conxunto da poboación. E son proxectos onde hai proxectos deportivos e son proxectos, insisto, que se non se executan, teñen dous problemas se non se cumpren os prazos. Un, que non se executan e onde hai, insisto, cuestións deportivas a que se puxo o foco aí, pero temas que tamén teñen que ver co desenvolvemento económico da nosa cidade que teñen que ver coa accesibilidade lóxica e necesaria pois, nun lugar como o Pazo de Raxoi e son proxectos que ademais sobre os que haberá que devolver cantidades de fondos concedidas. Entón, eu pediría, insisto, responsabilidade porque non son uns proxectos e outros. É certo, na segunda parte, xa yo comentou o señor César, é certo que a urxencia de algúns destes expedientes e as dificultades para retirar e para decir pois, de que fondos a que fondos renuncias fixeron que nese procedimento non se acabase falando de maneira clara antes. É algo polo que pedimos disculpas aquí en público e porque tamén pedimos disculpas en privado con anterioridade. Algúns dos proxectos que se deron de baixa que xa están rematados, xa se fixeron e están rematados. Outros dos proxectos quedan aínda cantidades para desenvolver e aínda poderán volver a incorporarse cando cheguen os orzamentos de 2025. Entón, insisto, que tendo en conta todas estas consideracións, eu pido responsabilidade. Son 4 proxectos moi importantes de fondos Next Generation que, claro, logo, se non nos queremos perder, a responsabilidade, por suposto, que unha parte importante será do goberno, pero tamén é da oposición que lle ten que dar ese visto e prace a estas propostas. Cando queira pasamos á votación. Señor secretario, non hai posibilidade... Non hai posibilidade, a ver, eso non é unha alusión persoal. O minuto é, perdón, pero ese minuto hai única e exclusivamente cando hai unha proposta que é súa sobre a que fala. Pero eu non interveño fora de debate, senón que no regulamento, por favor, no regulamento existe a posibilidade de intervir desde a alcaldía sempre despois de todos os puntos. E cinxinme aos seus 3 minutos, cando vostede non usou 3 minutos, senón 3 minutos e medio. O debate está rematado. Procedemos á votación. Pero non é, por favor, hai unha cuestión de alusión de debate normal. Eu simplemente lle dixen que non contaba dúas cousas e dei cuestión sobre iso. Pero é que, vale, pois ten suficiente tempo para facelo en calquera momento. Ten moitísimos altavoces que lle van decir, diga o que queira. Nestes momentos o debate rematou. Procedemos á votación, señor de la Fuente. Cando queira, señor secretario.
Aprobación de expediente suplemento de crédito 2024 suple 09 de importe total de 1.817.735 euros e 4 céntimos para atender necesidades de crédito urxentes en actuacións financiadas con fondos Next Generation financiado con baixas por anulación. Votos a favor, grupos municipais do BNG Compostela Aberta, votos en contra, Partido Popular, abstencións, Grupo Municipal Socialista, rexeítase a proposta. Pasamos daquela ao seguinte punto de orde do día, aprobación de expediente de crédito extraordinario 2024 CREX 08 de importe 236.394 euros con 42 céntimos e de suplemento de crédito 2024 suple 10 de importe 45.297 euros con 98 céntimos para atender o reintegro voluntario dunha parte do primeiro libramento do domicilio ao proxecto Smartiago e xuros de mora financiado cunha parte do saldo do remanente líquido de tesourería. Señor César, cando queira. Obrigado, Presidenta. Unha vez analizada a petición formulada polo Centro Xestor 44 Informática, responsable da xestión do proxecto Smartiago, e coa documentación que consta no expediente, segundo a opinión da Oficina Orzamentaria, queda acreditada a especificidade e determinación do gasto proposto, a xustificación da súa necesidade e a súa inmediatez, sen posibilidade de demora para o exercicio seguinte, xa que se encontra a disposición do Concello o requirimento do Ministerio de Ciencia, Innovación e Universidades, modelo 069 de ingresos non tributarios, para que se aboe, dentro dos prazos legais establecidos, o reintegro dunha parte do primeiro libramento do anticipo recibido en concepto de préstamo convertível que financia o 80% do proxecto Smartiago, nunha cuantía de 236.394,42 euros e os xuros de mora correspondentes de cuantía 57.397,98 euros, con motivo de non ter acadado a porcentaxe de validación final técnica requirida no convenio asinado. Tamén compre advertir da necesidade do pagamento de xeito máis inmediato para evitar que o paso do tempo continúe deivindicando a recarga correspondente e maior cuantía en concepto de xuros e, polo tanto, maior prexuízo económico á Facenda Municipal. Así, o expediente que se presenta a este pleno ten por obxecto a habilitación de crédito para atender un crédito extraordinario na aplicación orzamentaria 030 011 00 91 100 para incluir no proxecto de gasto 2018-2 Tiago 27, por importe de 236.394,42 euros, co que se atenderá o reintegro dunha parte do primeiro anticipo recibido en concepto de préstamo convertível que financia o 80% do proxecto Smartiago. A razón, como dixen, é que non se alcanzou a porcentaxe de validación final técnica requirida no convenio asinado. O suplemento de crédito na aplicación orzamentaria de xuros da débeda municipal por 45.297,98 euros que permita dispor do crédito necesario para atender a reclamación destes xuros de mora correspondentes ao reintegro de bandito. Neste sentido, existe na actualidade saldo de crédito na aplicación referenciada por un importe de 12.100, que se corresponden coa cuantía prevista no orzamento aprobado para atender posibles liquidacións de xuros por reintegros de préstamo Smartiago que pudesen terse producido. Aguardamos o seu apoio. Moito obrigado. Obrigada, señor César. Polo Partido Socialista, señora Val, cando queira. Moitas gracias. Bueno, antes de entrar en este punto, simplemente decir que si tanto lles interesa aos proxectos Next Generation están a tempo de modificar algún dos proxectos que financian estes fondos europeos, convocar unha comisión informativa extraordinaria e urxente para o NUS, porque xa o fixeron na anterior, e incluso, si me apuran, elevalo ao pleno ordinario do mes de novembro, porque lles dá tempo xustos, pero lles dá tempo, como xa lles dixemos. Con lo cual, se teñen vontade negociadora, negocien que o que teñen que facer, porque a nós tamén nos importan estes proxectos, moitísimo, e estou convencida que a bancada do Partido Popular tamén lle importa. En relación con este punto en
concreto, pois, bueno, decir que xa dende o Grupo Socialista xa esperábamos que tiñamos que do Partido Socialista. De feito, cando chegamos, había unha execución do primeiro libramento que ascendía este primeiro libramento a 6.180.000 euros, pois había unha execución nada máis e nada menos de pouco máis de 1,5%. E acadamos unha execución do 81,32% deste primeiro libramento que, insisto, pois tras estas medidas correctoras na verificación económico-técnica, pois implica que queda unha execución do 82,85%, o que implica pois ter que proceder á devolución destes fondos polo fracaso das solucións innovadoras que se pretendían na liña de residuos. Sí que xéramos dentro do Grupo Socialista facer unha lixeira apreciación sobre este tema, porque se critica moito o proxecto Esmartiago, que se as solucións do proxecto Esmartiago, que si tal. Nos o certo é que nos entramos e nos encontramos co proxecto Esmartiago. E confesámoslle que se por nos fora non huberamos collido o proxecto Esmartiago. Porque para desarrollar o proxecto Esmartiago, para desarrollar a compra pública innovadora, a innovación, que ao fin e ao cabo se trata de xestionar información, hai que ter resolto outra base esencial, porque agora temos unhas solucións que tiveron éxito, dende logo que tiveron éxito, e que hai que desarrollar para completar a segunda fase de despregue. E para iso é importante ter unha base municipal reforzada, unha base municipal con sistemas de información fiable e con unha administración electrónica potente. E nós, cando nos encontramos, cando chegamos, bueno, pues, tivemos que implantar a administración electrónica, o ABC, e paralelamente desarrollar o proxecto de compra, o proxecto Esmartiago con proxectos de compra pública innovadora en 3 líneas esenciais que xa coñecen vostede: a mobilidade, a iluminación e a parte dos residuos. A iluminación, a pesar de ser o proxecto máis modesto, a verdade é que diu uns resultados moi bons. Tamén a parte de mobilidade, sendo consciente de que é importante, non, a iluminación, diu resultados bons. Evidentemente hai que desarrollalo, pero polo que acabamos de decir, porque o que non se pode é coller fondos europeos sin saber como vamos a implantar, como vamos a engarzar dentro da organización municipal, porque antes de asumir esa tipoloxía de fondos hai que resolver outras cuestións. E aínda así, o goberno socialista da legislatura pasada, aínda así, e tendo en conta a penalización que supoñía devolver estes fondos, afrontamos o reto e executamos o proxecto Esmartiago cunha execución superior ao 80% do primeiro libramento, e os datos están aí. Evidentemente, hai que continuar coas solucións que se implantaron e facer a segunda fase, que é a fase de despregue, e que, de algún modo, pois iso é unha labor que lle incumbe ao actual goberno municipal, e sendo consciente, insistimos que non é unha solución sensible. Polo demais, insistimos, tendo en conta que, bueno, que xa esperábamos que tiñamos que facer esta devolución e que os cálculos dos intereses son de acordo co firmado no convenio no ano 2017, pois o Grupo Municipal Socialista votará a favor deste modificativo de crédito. Gracias, señora Val, polo Partido Popular. Señora Ferreiro, cando bo día de novo. Bueno, pois xa se explicou todo. Polo parte do concelleiro de Facenda xa se explicou o obxecto motivo destas modificacións, así como a financiación por parte da Concellería do Partido Socialista, pois todas as dificultades que houve, que poñen de manifesto que efectivamente houve unha deficiente xestión neste proxecto, e a consecuencia é que hai que facer o reintegro deste importe por non acadar a porcentaxe de validación técnica requerida na liña de xestión sostible dos residuos, non? Que non cabe dúda tamén é que o Concello vai tarde outra vez, e que a ver se non temos que pagar máis xuros polo retraso no pagamento como consecuencia da finalización do plazo do reintegro. Chámonos a atención que se deixen correr os prazos e que logo todos sexan presas cando xa se ve o perigo de imposición de máis xuros, en vez de facer as cousas en prazo co prexuicio económico que pode supoñer para a Facenda municipal. Nada máis. Grazas, señora Ferreiro. Señor César, non sei se quere intervir. Obrigado. Darlle as grazas ao Partido Socialista polo apoio, salientar na liña da argumentación da señora Val que probablemente o proxecto Esmartiago foi unha aposta arriscada demais que fixo o PP no seu momento,
tendo en conta... Por favor, non interrompa, por favor, non interrompa. Aquí xa se ve, Teñen xa se ve que a despois unha cultura quenda, democrática por favor. non está dentro de algunhas persoas, pero bueno, teñen posibilidade de aprendela aínda, vale? Sí, vale. A ver, por favor, señor César, siga a intervención. Estaba falando de cultura democrática e aquí teño que a cultura organizacional desta administración para as ordes de prioridades deste Concello, pois era un proxecto que se lle quedaba moi grande, non? Pero, bon, quixeron tirar con el para adiante. Un proxecto moi smart, non? Sendo tan smart, fomos a única cidade de todo o Estado español que solicitou este proxecto, non tendo en conta a realidade deste Concello, non? E, pois, como di a señora Val, pois é unha herdanza que tuvemos que asumir os gobernos sucesivos, non? E tuvemos que tirar adiante con ela. Decirlle, señora Ferreiro, que a pesar do que se nos acusa, pois o Ministerio reclamaba en principio non 236.394,42 euros, sino que estaballe reclamando o Concello de Santiago 1.342.296.000 euros de devolución máis xuros. E foi esta concellaría que, a través das alegacións interpostas, deu rebaixado o importe da débeda. Sen máis... Señora Val, non sei se quere intervir, sí. Sí, nada, simplemente un pouco na liña do exposto e que non lles parezca mal a bancada do Partido Popular. É dicir, está ben ser ambiciosos, pero a realidade é que, vale, os obxectivos definíronse no convenio. Os obxectivos e o desarrollo dos obxectivos pois defínense mediante as consultas que fixemos ao mercado, que de algún modo pois estableceu as medidas para acadar eses obxectivos. Pero é certo que a tipoloxía de fondos que financia o convenio xa existía. É dicir, non son fondos para poñer sin máis unhos contenedores, non son fondos simplemente para poñer unhas luces, non son fondos simplemente para poñer unhos volardos, non, hai detrás moito máis, hai xestión da información. E realmente, pois, para implantar estas medidas requírese unha base, e iso é así, e esperemos que o resto do proxecto nas sucesivas verificacións técnicas que vai a ter, porque vainas a seguir tendo, estas son as fases, as primeiras verificacións que se fixeron, pois non obteñan máis des certificacións, porque, somos conscientes que foi un proxecto moi ambicioso, que tiña moitos custos o devolver eses cartos, porque realmente o que quixéramos habelos devolto, a verdade, porque tiñamos que abordar outras cuestións de información, de informatización e de xestión da información do Concello. Aínda así, executámonos. Temos que decir que, como sempre, os fondos europeos hai que executalos o 100%, ou igual que calquer tipo de subvención, pero o certo é que o nivel de execución pois non estuvo mal, tendo en conta, ademais, que durante a nosa legislatura pois pasou unha cousiña non menor que é unha pandemia mundial, e imagínese se a pandemia afectou o mundo en xeral, pois é unha estrutura tan endeble como o Concello de Santiago de Compostela, que é unha administración pública e ten uns procesos para a súa reforma e para o seu reestruturamento, porque non é unha empresa privada, pois imagínese como lle pudo afectar esta pandemia. Pero ainda así, pois obtivemos un bo nivel de execución e esperemos que as solucións que se executaron durante este proxecto pois obteñan continuidade na necesaria fase de despregue que ten que desenvolver o Concello de Santiago. Nada máis. Votamos o voto a favor. Grazas, señora Val. Señor Constenle, espere que poña o tempo cando queira. Muchas gracias, alcaldesa. Yo lamento, don César, haberle acusado a usted, don Manuel César, perdón usted. Señor César, don Manuel... Señor César, non interrompa.
No, yo le decía antes y se lo reitero, usted no me da ninguna lección democrática, pero tengo que disculparme por haberlo interrumpido porque no es lo correcto, ¿no? Y además, quien ha manifestado su absoluta falta de respeto democrático es la alcaldesa en su intervención anterior, cuando, interpelando a un compañero mío de este grupo municipal, no le permitió, como digo, aclarar lo que quería hacer, ¿no? Mire, yo lo que motivó que saltase es que usted tiene una incorrección, quizás no respondía, porque no tiene por qué saberlo, porque quizás no ha tenido que leerse el expediente y, como digo, hay un error. Mire, el Partido Popular pidió esos fondos, en efecto, pero es el Partido Socialista el que determinó cómo gastarlos, y este propio concejal les dijo en un pleno que lo habían hecho de manera desafortunada, porque hay que recordar que en los sensores de descarga de los contenedores no funcionó ninguno, que los sensores de medición de peso del acceso al casco histórico no funcionó ninguno, que en el tema de la iluminación ornamental, sobre el que tenemos royalties, si hubiese sido un éxito desaforado, como decía doña Marta, bueno, pues estaríamos ahora cobrando unos ingresos que a usted le vendría muy bien para gastar en alguna de sus políticas ideológicas, pero desafortunadamente esos royalties no han llegado. Por tanto, el éxito, doña Marta, quizás hay que ponerlo en cuestión. Mire, las cosas hay que ponerlas en su contexto. O sea, si este proyecto ha ido mal, no es culpa del Partido Popular, es culpa de esos señores de ahí que lo han gestionado mal. Por tanto, la intervención de este concejal es simplemente aclararle, disculparme por haberle interrumpido en su turno, que legítimamente, como digo, estaba usando, y recordarle a usted que si alguien tiene poca cultura democrática es su jefa, que no permita a un concejal de mi grupo que pueda contestar cuando es interpelado directamente. Muchas gracias. Grazas, señor Constenla. Pasamos á votación cando queira, señor secretario. Aprobación do expediente de crédito extraordinario 2024 CREX 08 de importe 236.394 euros e 42 céntimos e de suplemento de crédito 2024 suple 10 de importe 45.297 euros e 98 céntimos para atender o reintegro voluntario dunha parte do primeiro libramento do MICIU ao proxecto Esmartiago e xuros de mora, financiado cunha parte do saldo do remanente líquido de tesouraría para gastos xerais de 2023. Votos a favor. Grupos municipais, BNG, Compostela Verde Socialista. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo municipal do Partido Popular. Apróbase a proposta. Pois remátase a sesión así.